Esta é unha tenda de artículo de viaxe, levamos aquí 106 anos, isto foi no 1913. Nesta foto está meu avó, que é o do bigote, un irmán del que traballaba aquí con el. Santiago cambiou moitísimo, un cambio que non é algo que nos convenza moito a todos. Sí que é certo que é moi bo que veñan turistas, porque xente que sempre deixa algo de cartos, pero ten a outra cara que fai da cidade unha cidade pois turística, onde desapareceu o comercio tradicional. Viña xente de toda a comarca a comprar a Santiago. Empezamos xa a perder eso cos centros comerciais, das compras por internet, pero xa o turismo tamén influi moito. Hoxe en día estáse a convertir todo en hotéis, non? Eso encarece moito a vida, porque encarecese moito a vivienda, desaparece a xente da cidade. Claro, vivir nas aforas, onde van a comprar é os centros comerciais. Ao centro de Santiago non veñen, porque tamén os aparcamientos tampouco son fáciles, e o comercio tradicional vai desaparecendo, sí. Hai unha parte importante do turismo que busca algo máis que o que son tendas de recordos e hostelería. Non sempre queren paraguas barateiros que se lles rompa a primeira de cambio, non? Para iso ten que haber unha boa tenda que teña á venta paraguas bos. A corto plazo parece que a cousa non vai ben. Está a ser moi difícil continuar cunha tenda destas. Este ano pecharon moitísimas, cada tenda tradicional que pecha é como unha puñalada no corazón. Eu penso que non meu, senón de todos os santiagueses. Que sería estupendo que a xente concienciáranse da importancia de conservar o que é o noso. Vivimos realmente do tradicional. O novo tamén está ben, ir introducindo, pero non que as novas formas de vida, que eso acabe co antigo. O comercio pequeno tamén está aí, que non abandonen eso.